noites, benvidos a un novo programa de Lugo a Debate. No programa de hoxe falaremos dos cambios que están afectando o sistema universitario. E para iso temos a tres convidados de excepción. Javier Bueno, vicerreitor de Coordinación do Campus de Lugo, María Isabel González Rey, decana da Facultade de Humanidades do Campus de Lugo, e Brais García, estudante e membro dos CAF. Benvidos todos. Como é a dinámica deste programa, antes de meternos a debatir, primeiro vemos un vídeo introductorio do que vamos a tratar ao longo da vindeira hora que prepararon os nosos compañeiros de informativos. Dentro o vídeo. Ata hai poucos anos, vivir a experiencia universitaria estaba a man de moitos. Pero na actualidade, os elevados costes das matrículas e a reducción das becas provocou un descenso de alumnos en case todos os campos. Segundo un estudo do Ministerio de Educación, o campus de Lugo perdeu máis de 5.000 alumnos na última década. Sí, o sea, yo llevo pocos años aquí, pero creo que en Lugo hace unos cuantos años, pero pocos, que había el doble de estudiantes o incluso más. Hay una reducción importante de alumnos, de hecho en la Universidad de Lugo creo que estaban anunciando ya desde hace un año así descuentos en matrícula para llamar a estudiantes y en general sí que se nota un descenso. Lo que noto es que la gente se anima menos a estudiar, eso es lo que noto. Sobre todo que gente que planta la carrera, que no puede y que somos aún bastantes, pero la gente se desanima mucho. Falamos co decano da Facultade de Formación do Profesorado, Francisco Rodríguez Lestegás. Afirma que o número de prazas ofertadas cúbrese perfectamente. Nembargantes, noutras universidades apréciase un descenso. Pensa que un dos motivos é o declive demográfico de Galicia. A esta facultade a reducción do número de estudantes afortunadamente non lle afecta. Nos ofertamos 90 prazas en cada un dos dous títulos de grau e cúbrense sobradamente, non? Cheganse aos 95 en cada un dos casos, por lo tanto, afortunadamente, non nos afecta iso. Si é certo que en algunhas titulacións hai problemas de cubrir as matrículas, a matrícula reduciuse significativamente. Bueno, isto é explicable desde moitos puntos de vista. Primeiro, desde un punto de vista directamente demográfico. Bueno, estamos nunha poboación absolutamente envellecida, no conxunto de España, con relación ao ámbito internacional, no que se refire a Galicia, máis envellecida aínda que a media de España. Por lo tanto, está claro que se a poboación é envellecida, significa que a base das pirámide poblacional é moi reducida e, por lo tanto, non hai contingentes demográficos para nutrir a universidade como podía haber nos anos 70. A recente aprobación do decreto de flexibilización do sistema universitario é outro dos cabalos de batalla. Este decreto, que entrará en vigor o vindeiro mes de setembro, ofertará graos de 3 anos máis másteres de 2. Un cambio mal acollido polos universitarios que afirman que os elevados costes dos másteres provocará que moitos non poidan completar a súa formación. Pues yo creo que es una ley errónea, principalmente por lo único que incide es un mayor gasto para el estudiante, que cada vez sea más difícil que los estudiantes finalicen sus estudios o quizás ni que los empiecen. Me parece fatal porque me parece una medida que ha implantado este gobierno aprovechándose de la situación económica que vivimos para dar concesiones a empresas privadas que se dedican a sacar el dinero, y lo que tenían que hacer, en vez de bajar las becas y ayudar a la gente a que estudie, a la gente que no tiene posibilidades, se dedican a hacer estas cosas. Esto es una vergüenza. Lo que tienen que hacer era seguir dando becas y seguírselo poniendo fácil a la gente que de verdad quiere estudiar. Pues que está muy mal, porque eso perjudica a los estudiantes que tienen menos recursos, ¿sabes? Favoreciendo a los que más tienen, como todo lo que están haciendo ahora. Francisco Rodríguez cualifica a futura reforma de catastrófica. Ratifica que é unha reforma elitista que beneficiará especialmente ás universidades privadas. Bueno, o nome de flexibilización está ben como eufemismo. Como eufemismo para chamarlle a unha pretendida reforma dos títulos posta ao servizo exclusivamente dos intereses das universidades privadas. En todo caso, a parte das razóns ideolóxicas empresariais da pretendida reforma, o mínimo que se pode decir sobre ela é que é absolutamente inoportuna.
As universidades privadas nestes momentos nútrense de dous grandes grupos de alumnos, que ademais para eles son clientes. Dous grandes grupos de clientes, que son os clientes dos másteres e os clientes dos cursos ponte. Ese é o gran volumen de negocio das universidades privadas. E para eses alumnos é para os que vai, e para ese modelo empresarial, e privado, e elitista da universidade, é para o que vai destinada esta reforma. Por lo tanto, evidentemente, para nós esta reforma sería catastrófica. E mentres uns ven o futuro no estranxeiro, outros teñen a esperanza de quedarse na súa cidade. Veo o futuro fuera porque hai máis oportunidade. Yo espero tenerlo en España y sí, los idiomas ahora dicen que son muy importantes y así que bueno, me prepararé con ello y espero que sea aquí en España. El idioma ya se está preparando, o sea que posiblemente en el extranjero. Me encantaría quedarme en España, pero bueno. Pues sí, o sea, sería una opción. Si aquí no encontrara lo que busco, pues sí. E como dixo Nelson Mandela, a educación é o arma máis poderosa que podes usar para cambiar o mundo. Pois xa viron nesta reportaxe o que opinan parte dos afectados. Seguimos xa a entrar neste debate. Javier Bueno, cando se cumpren máis dunha década deses comezos de adaptación ao espacio europeo de educación superior, cales son as vantaxes e inconvenientes que se ven agora xa pasado os primeiros momentos? Bueno, a adaptación ao espacio europeo de educación superior, a principal ventaxa que ten é que coloca o alumno no centro do sistema. A adopción do crédito ECTS, a pasar a computar o traballo que supón para o alumno cursar unha determinada titulación e que todo o sistema xire en torno ao estudante, pois eu penso que é a principal ventaxa, e de feito as principales ventaxas que estamos observando, polo menos nas titulacións que temos aquí no campus de Lugo, é que os resultados académicos respecto ao sistema anterior están mellorando. Hai maior tasa de éxito, maior tasa de aprobados, en xeral, de media en todas as titulacións. O principal problema da aplicación é que cadrou nun momento económico moi complicado e xusto cando hai que facer unha inversión en medios para que o cambio vai acompañado tamén dunha formación do profesorado e de dotar de recursos as universidades e as escolas e as facultades, pois nos vimos inmersos en plena crise económica e iso provocou que non tuéramos todos os recursos que houvesen sido deseables para que esa implantación se houbera realizado dunha maneira máis efectiva, e que iso fora acompañado de grupos reducidos de alumnos para permitir un seguimento máis individualizado do aprendizaxe do alumno e tender máis a unha avaliación continua, restándolle importancia ao que é o exame final, que é o que principalmente persigue o espacio europeo de educación superior. Eso é positivo para o alumno, pero sempre casa medios para que se poda levar adiante. María Isabel, decana de Humanidades, que opina? Bueno, eu penso que efectivamente a ventaxa é a metodoloxía que se está a implantar mediante este sistema Boloña. Tamén outra cousa que quero incidir, porque eu como me criei en Francia, pasei o problema do recoñecemento de títulos, agora non fai falla eso, é dicir, que en calquera alumno que teña o bacharelato aquí, quere estudiar en Francia, en Alemanha, pois non vai ter necesidade, chegado o momento do grau, estou falando xa de rematar o grau, de recoñecerselle esos estudos noutro país, porque aparte de que era un proceso laborioso, era moi costoso e tardábase moito tempo tamén en facer todo isto. Ora, co sistema lóxicamente xa ganamos tempo e tamén, digamos, xa sae de forma automática. Os inconvenientes, bueno, apoio o que acaba de dicir o vicerreitor, efectivamente, foi unha medida inoportuna, no sentido de que se non vai acompañado de medios, pois non o estamos a facer, todo ben que teríamos que facelo, non? Entón, claro, aparte de eso, dos medios, está a formación do profesorado. O cambio de impartir clase dunha maneira moi académica, moi de clases magistrais, moi de contidos, de repente pasar a unha metodoloxía máis centrada no alumno costounos moito e aínda está a veces a costar algúns profesores. Entón, a formación no profesorado
desa metodoloxía tamén foi e está a ser un problema do sistema este de Bolonia. Brais García, dende o outro lado, dende os estudantes, como vedes? Pois isto estáse vendo dunha forma, estamos máis ou menos de acordo en que sí que é certo de que estes estudos superiores de universidade, cando ti saes fora de España, sí que é certo que pode ser que burocráticamente sexa máis simple que estes estudos estén adaptados a como sexan en Francia ou como sexan en tal, pero iso que é porque estamos dando xa por suposto que eses estudos teñen que estar mirando cara fora de España. É dicir, se nós queremos mirar como que queremos quedar aquí dentro de España, eu quero buscar un traballo, saco unha carreira, saco un grado, sabe o que sexa, un grado ahora de 3 anos, que é o que como se está impoñendo, termino ese grado e eu aquí dentro de España non son ninguén, non me sirve de moito que a nivel internacional ou europeo, como sexa, que se me este recoñecendo que sí, que é equivalente aos estudos que se teñan nese país, pero cando dentro do meu propio país non se me están apreciando esos estudos, eu estou forzado a terminar eses estudos e aparte ter que facer un ano máis ou outros 2 anos máis de máster, xa despois falaremos de a nivel económico, como sae isto, é un pouco así, respecto da individualización da atención dos alumnos. Eu creo que non é tanto así, porque estamos vivindo unha masificación nas aulas, é dicir, se antes tiñamos 25 alumnos por clase, por exemplo, e agora estamos a ter 35, eu non vexo como, falando a niveles de bacharelato, por exemplo, dentro das universidades tamén, adaptando os números que sexan, non vexo que eso poida solucionar nada. Aparte disto, os profesores, o profesorado que estáse reducindo o número de profesores que temos tamén nas escolas públicas, tampouco isto vexo que poida servir de alguma maneira a nivel de individualización dos estudos, de axudar o alumno, posto que un mesmo profesor ten que dar ao traballo de 3, é un pouco así. Pois non sei que máis as vantaxes, máis que a recoñecemento a nivel internacional, poucas hai, que eu creo. Javier, bueno, unha das principais reivindicacións ou queixas dos estudantes é o incremento das taxas, que cada vez lles é máis caro acceder a eses estudos. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, hai unhas semanas anunciaba esa conxelación. Non sei como lles repercute eso a nivel de financiamento das universidades, como ven? Bueno, a nivel de comunidade autónoma en Galicia ahora mesmo ten as tasas ou das tasas máis baixas que hai en prezo de crédito de grao en toda España. Iso ten dúas vertentes, unha positiva, obviamente, que para o estudante que entra paga menos polo crédito, lle custa menos, pero para as universidades tamén ten unha repercusión negativa. A nós todos os custos de mantemento da estructura dunha universidade pública anualmente incrementan o seu custe, os prezos de enerxía, calquer tipo de indicador, a tendencia é alza nos prezos. Si as tasas se congelan e non aumentan e isto non vai acompañado dunha política tamén de incremento do financiamento público da universidade pública, realmente o que estamos tendo menos recursos no sistema público de ensino superior. Esa é a parte máis negativa que ten a congelación das tasas, que debería ir acompañada tamén dun incremento polo menos do financiamento estructural que recibimos as universidades públicas para cubrir como mínimo os custes de persoal. É verdade que a Universidade de Santiago e as galegas en xeral teñen as taxas máis baixas do Estado ou por aí andan, non? Sí, ahora mesmo en crédito de grau son as taxas máis baixas do Estado. Que opina a este respecto, decana? Vamos a ver, lóxicamente é unha medida que favorece as familias, sobre todo neste tempo en que hai dificultades económicas. Tamén é unha medida que axuda do momento que as becas, as bolsas tamén disminúen e son máis difíciles de acadar. Entón, aí está claro que hai unha población cara a cal esta medida é favorable. Cara á universidade xa non é tanto, porque, lóxicamente, necesitamos
recursos. E iso pasa por ter un retorno dos cartos que pasan pola Xunta, pola comunidade autónoma, que, bueno, desde fai tempo, desde fai estes últimos anos, non hai. Bueno, como di o vicerreitor, temos unhas necesidades que, bueno, a comunidade non chega realmente a cubrir. Entonces, lóxicamente, estamos nunha situación paradóxica. Estamos por favorecer, efectivamente, o noso alumnado que non teñe que cargar con máis crédito, máis pago da súa matrícula, pero por outra tamén necesitamos un retorno dos impostos, de alguna maneira, que pagamos todos e que, bueno, que non chega á universidade. Brais? Pois eu creo que se temos que falar de taxas, tamén temos que falar un pouco de becas, non? Como foi este cambio con Bolonia, co 3+2, como foron cambiando esta serie de becas en medida coas taxas. As taxas universitarias conxeláronse, vale, parece ben de principio, pero é unha medida un pouco electoralista, podemos dicilo tamén, que estas taxas foran conxeladas, para min non é algo polo que teñamos que empezar a ver que xa está empezando a recuperarse todo o sistema educativo, que xa podemos empezar a confiar en que todo o mundo vai empezar a ter acceso á universidade, porque temos que insistir en que, por exemplo, as becas, agora, aparte de que estas becas se reduciron, os requisitos de acceso a elas endureceronse aínda máis, porque agora temos unha nota media que hai que sacar, e aparte desta nota media, xa non te dan o 100% desa beca, é dicir, para que ti teñas unha porcentaxe da beca, que ahora mesmo non sei, igual vos podes anotar datos ahora mesmo, para que ti teñas un porcentaxe desa beca, tens que sacar mínimo tal nota. E para que ti poidas acceder ao 100% da beca, que antes podías acceder se cumplías outra serie de requisitos moito menores, tes que ter unha nota media bastante decente, alta, podemos dicir, rozando notable, por aí dicilo, que isto que quere facer é que os alumnos que non estuden, ou que teñan unha situación social dentro da súa casa pola cal podan estar sacando esa carreira, ese título da forma que sexa, pois non podan, non sei como dicilo agora mesmo, acceder á totalidade ou a acceder á maior totalidade parte da beca, porque non están, a motivación non é unha motivación, o feito de que ti teñas que sacar tanta nota para poder acceder a esa beca non é unha motivación, realmente é unha desilusión. Se ti tes que chegar a ese nivel, tes que dar un determinado nivel para poder chegar a que te axuden para non ter que pagar unha matrícula do que sexa que coste, eu creo que así non é unha forma de axudar ao alumnado, pero para nada. Dicía agora este estudante, Brais, que falaba diso das becas, de que están disminuindo o número delas. Tamén se falou en algún momento, en algúns informes do goberno, se deixa caer a figura da beca préstamo. Non sei en que quedou iso ou como ven, Javier. Bueno, o coñecemento que teño no momento actual, que foi unha idea que anduvo por aí circulando, pero de momento non ten carta aínda de proposta definitiva pola información que teño neste momento. Eso funciona noutros países, obviamente eu entendo que para que ese sistema funcione hai que ter unha boa garantía de inserción laboral ao remate da titulación universitaria para despois poder retornar o préstamo recibido para a formación universitaria. Son outros sistemas tamén, normalmente, máis do ámbito anglosasón, onde normalmente os custes do ensino universitario son maiores que os que temos aquí, os prezos son máis elevados, hai que recurrir prácticamente a estas solucións de préstamos para poderse financiar a estadía na universidade. Os grupos son moito máis reducidos e, como a salida de egresados superiores da universidade é moito máis reducida, hai unha maior garantía de empregabilidade, o cal permite despois que co que ingresa despois na súa actividade laboral o estudante poda rotar o premio, o préstamo, non?
pero xa hai países que están pasando por problemas con estes sistemas, por exemplo, os Estados Unidos de América están tendo problemas, xa se fala dunha certa burbulla dos préstamos universitarios, porque, claro, si hai garantía dunha alta empregabilidade para un título universitario non hai problema, pero tan pronto pasas por unha crise económica, incrementan as dificultades para atopar traballo en determinados sectores, o sistema entonces empeza a ter problemas. Entonces eu, na conxuntura actual que está atravesando un país como España, pois non vexo que iso ahora mesmo se poda aplicar. Maribel, decana. Sí, bueno, efectivamente, este sistema de beca préstamo naceu efectivamente inspirado en outros sistemas, bueno, o sistema americano, que aparte de poder parecer dar ventaxa ao alumno para estudar, en realidade hipoteca o seu futuro, porque devolver esos cartos, que sexa unha burbulla para os bancos que os prestou, efectivamente, como prestou máis cousas, cae nese problema. Pero o problema maior é para os novos que vense tendo que hipotecar os primeiros anos do seu traballo devolvendo esos cartos. Entón, eso por un lado, eso que está a pasar é efectivamente un problema nos países que o están implantando. Agora, o que me parece a min que trasladar ese sistema a un sistema basado na solidaridade, que non ten nada que ver con esos países que están, digamos, cara ao capitalismo, onde cada un paga o que usa e non paga impostos, co cal, efectivamente, o goberno non se ve tampouco na obriga de estar axudando o cidadán, nós aquí sí pagamos impostos. Entonces, o goberno ten a obriga de realmente axudar os seus cidadáns. Entón, mezclar esos sistemas, é dicir, traer dun país onde non pagan impostos métodos de axuda que en realidade xa se ve que a quen favorece, que son os bancos de alguma maneira, a un sistema basado na solidaridade, no reparto dos impostos para que todo o mundo acceda por mérito e capacidade, pareceme a min realmente mezclar moito as cousas. Brais? Pois, deixame pensar un pouco, porque quedei agora un pouco tal. Sería, che parece, privatizar, bueno, darlle a educación un pouco aos bancos, non? Sí. Aquel estudante que se poidera pagar un préstamo, hipotecar o seu futuro. Sí, non temos agora mesmo, é verdade, isto que chaman a beca préstamo. Ahora mesmo tamén é un pouco préstamo, por así decilo, as becas de... Cando che dan unha beca, se ti repites, que eso, bueno, tamén un pouco lóxico tamén, se ti acabas de repetir un curso e pides unha beca, pois tes que devolver esa beca ou tal, eso un pouco entra un pouco dentro da lóxica. Pero o que non entra dentro da lóxica, o que comentaba antes das notas medias que te pidan para esta beca, é que se eu estou intentando acceder a un servizo que teóricamente estamos definindo como público, se ese servizo é público, realmente, se eu estou pagando tamén unha serie de impostos, se supónse que ese servizo está costeado por esa serie de impostos, porque eu tamén teño que estar obrigado a pagar unha serie de taxas tremendo, de intereses tremendos, porque é un recobro, realmente é como un recobro como que víamos do repago sanitario, chamándolle copago, pero bueno, realmente era un repago, pois é un pouco na mesma liña. Estamos falando tamén, incidimos moito en que todas estas medidas están un pouco para adaptarnos todos a nivel europeo, pero que o que non nos podemos olvidar é que da situación económica do noso país é que non nos podemos adaptar ao nivel europeo desta forma cando non podemos intentar adaptar as carreiras universitarias, intentar adaptar outra serie de ámbitos, cando directamente non temos unha estrutura base sólida para poder solventar esta serie de problemas que temos aquí. Un pouco eso. Pois agora temos que facer unha pequeniña pausa para a publicidade, pero voltamos nuns minutos, así que non marchen.
Xa estamos de volta nesta segunda parte de Lugo a Debate. Comezamos falando dese Real Decreto que establece un pouco que os grados sean de 3 anos e unha aplicación de unha especialización a través de 2 anos de máster. Que lle parece este decreto, Javier Bueno? Bueno, a min, por decirlo rápido e breve, a principal palabra que se me ven á cabeza é precipitado, por varios motivos. Acabamos, como quen di, de rematar a implantación do sistema ao Espacio Europeo de Educación Superior basándonos en graos de 4 anos. As primeiras promocións prácticamente saíron o curso pasado en todas as universidades. Ainda non temos avaliado os resultados, que empregabilidade ten, que deficiencias, que beneficios, que aspectos menos beneficiosos detectamos deste novo sistema, e xa estamos propoñendo un cambio, non? Entón, eu penso que a reforma non é ni que sea boa nin que sea mala, sino eu penso que é ahora mismo inoportuna. O sea, se introduce nun momento que realmente non temos aínda os criterios claros de como está funcionando o sistema recén implantado e xa estamos propoñendo unha reforma, non? Obviamente, unha formación se pode diseñar tanto nun esquema de 3+2 como nun esquema de 4+1. Eso, de feito, cando comenzamos a traballar as universidades públicas en adaptarnos ao espacio europeo en torno ao ano 2000, empezamos a traballar no esquema do 3+2 en toda España. Foi realmente hasta chegar a finais da década desa primeira década dos anos 2000, 2009 no caso das enseñerías, por exemplo, onde se decide finalmente irse a un 4+1 ou algo máis de 1, non? Pero, bueno, unha vez que se tomou esa decisión, se diseñan todos os planes de estudios de grado para 4 anos, se empeza a implantación prácticamente no ano 2010, 4 anos, acabamos no 2014, estamos no ano 2015, aínda non sabemos a ciencia cierta con datos como funciona o sistema. Entón, a mí me parece, primeiro, precipitado, e segundo, que é unha reforma que, en caso de reformar, non só implica cambiar a duración dun título. Isto vai acompañado dunha política tamén de prezos públicos. Se se diseñaron unha política de prezos públicos donde un crédito de máster custa o doble, máis ou menos, cun crédito de grao, pois obviamente un cambio de criterio a 3+2 pois tamén debería poñer sobre a mesa un cambio, tamén unha revisión da política de prezos públicos das titulacións de grao e máster, non? Básicamente, diseñar unha formación en 3 anos é posible, ora é outra formación, non é a mesma que a de 4 anos, será outra, terá as súas vantaxes e os inconvenientes, pero eu penso que, sobre todo, o principal problema que temos agora é que o momento, a min, me parece que non é o apropiado para meter esta variable no sistema. Decana? Sí, no meu caso, efectivamente, tamén considero totalmente inoportuna esta medida, esta reforma, pero o que me pregunto é o porqué. A que ven? Por qué? Porque neste momento hai países que teñen o 3+2 implantado desde o inicio e, sin embargo, xa están mudando o 4+1. Caso de Italia, caso de algunhas alemanas. Fai pouco estuve con unha persoa vinculada á Universidade de Pristina, en Kosovo, e que me dixo que tamén estaban xa volcándose ao 4+1. Entón, a ver se dá a paradoxa que cando nos aceptemos o 3+2, os que están no 3+2 pasen o 4+1. Entón, eu pediría un pouco tamén de reflexión, de calma con este tema, de esa demora que pide a CRUE. As conferencias de decanatos están intentando precisamente que se esa unha demora que incluso sea a 4 anos, pedimos tempo, é unha palabra, para ver que está a pasar, porque realmente sería moi triste que nos precipitáramos o 3+2 e que os demais pasaran o 4+1, porque están vendo que efectivamente o 3+2 non lle está resultando. Brais? Pois coincidimos todos en eso, en que é unha medida bastante inoportuna, despois do que acabamos de sair destas reformas anteriores. Tamén temos que falar un pouco de como non lo venderon, porque como se vendeu
públicamente o señor ministro de Educación é que isto que conlevaría sería un abarato das taxas e dos estudos e demais, cando está demostrado que efectivamente non é así, que precisamente o que fai é condensar o precio dos 4 anos que podíamos ter antes, agora nos 3 anos que dura como mínimo, aumentar esas taxas, máis logo os 2 anos de máster que son prácticamente, non vamos a decir obrigatorios, pero necesarios, porque con ese grau de 3 anos prácticamente ninguén se vai recoñecer ningún traballo, non vas conseguir nada, entón estás obrigado tamén a facer eses outros 2 anos opcionais de forma obrigatoria, pagando aparte outro tanto diñeiro, o dobre, como xa estamos vendo. Pois é bastante inoportuno, pareceme que non calou entre ningún tipo de alumno. Javier, bueno, na liña do que dicía Brais, ese encarecemento, ademais do que se supón que vai ser o máster, eses 2 anos, cree que se rompe un pouquiño a igualdade no acceso á universidade, que non todos os alumnos igual poden pagar eses 2 anos de máster cos prezos dos que se están falando? Bueno, creo que decía que estos cambios non só hai que enfocarlos desde o punto de vista de que cambia a duración, o sea, isto afecta a máis variables do sistema, entonces, bueno, eu podería entender un cambio 3+2, si isto vai acompañado ou vendo unha política de revisión de prezos públicos ou vendo unha política tamén de revisión do tema de becas, ou sea, unha maior becas ou unha maior cuantía de becas para o acceso ao máster, non perxudicaría en este caso o acceso a esa segunda etapa de formación do máster. Pero quedarse solamente en ese dato, en variar a duración, e o que é máis grave todavía, deixar que isto sea unha decisión voluntaria das universidades, é dicir, que nos podemos encontrar ante unha situación totalmente anacrónica na Unión Europea de que nun mismo Estado universidades que están unha ao lado de outra, aquí a Universidade de Santiago en Lugo, a Universidade de León que está ao lado, unha para o mismo profesional que formamos de a formación en 3 anos e outra unha formación en 4 anos, eso non o hai en ningún país de Europa, non o hai. Entón, eso é algo que non se entende por moito que se queira explicar. Entón, non é só cambiar a duración, hai máis factores, estamos falando de precios públicos, estamos falando de política de becas, estamos falando tamén de se hai un criterio, se se quere uniformizar, tendremos que, e nos ponemos todos de acordo que queremos formar como un físico, como un químico, como un matemático, pues teremos que decidir se o formamos en 3 ou en 4 anos, pero todos, non en Lugo 3 anos e en Ponferrada 4. Que nos separan solo 100 kilómetros. Decana. Sí, efectivamente, o peligro está aí, en que se cada un empeza a tomar decisións que lle convén á súa universidade, sin ter en conta precisamente que rompe o equilibrio e que os alumnos son os que van ter entón que elexir, porque xa sabemos o que van a elexir, o máis. Porque ainda que efectivamente en 3 anos se pense que non acadan unha formación, polo menos van a acadar un título. Entón, pode empezar a decir, pois vou a acadar o título de grau en 3 anos e logo vou a aquela que donde acado o máster en 1. É dicir, incluso poden facer ese tipo de composición. Entón, é o que non podemos permitir. Entón, aquí xa sabemos que as privadas van a ser as primeiras en adaptarse ao 3+2, pero as públicas o que temos é que ter todas tomar unha mesma decisión no mesmo momento. Decir, se vamos a pasar o 3+2, o facemos todas á vez, e non unhas sí, outras despois, eso sería terrible, terrible. Crees, como apuntabas, Brais, que eses másteres así máis caros que van a impedir que moita xente poida chegar a eles? Sí, realmente xa é difícil, ou relativamente difícil, o poder acceder a unha carreira, e sobre todo iso, ter que estar obrigado a que cando ti terminas esa carreira, se queres ter un posto de traballo onde sexa ou poder ter un currículum presentable, tens que estar obrigado a facer un máster que costa tanto diñeiro, te cuesta o que tal. Entón, que estamos defendendo aquí? Estamos defendendo un ensino público, pero estamos defendendo un ensino que é público, pero non para todos. O sea, non hai un sinsentido. Podemos entrar todos, pero non todos podemos ser capaces de ter a posibilidade de terminalos. Entón,
O que eu penso que se debería de facer neste caso, como ben estamos apuntando aquí, é que non se pode deixar que sexa as universidades as que tomen que unha faga unha cousa, outra faga isto, porque entón, se estamos defendendo que a nivel europeo estemos no mesmo nivel da duración das carreiras e que se recoñezan que sean equivalentes unhas a outras, se estamos rompendo directamente xa esa equivalencia dentro das nosas fronteiras que queremos demostrar para fora. Non ten demasiado sentido. Falamos tamén do financiamento, apuntárono en varias ocasións, é un momento crítico, non sei se chamarlle así, do financiamento das universidades públicas, decaeu, creo que un 24% nos últimos 4 anos, como o ven dende a USC, Javier Bueno? Pois o vemos dende unha perspectiva obviamente complicada, pero que temos que afrontar e buscar unha solución. E eu penso que entre todos, aportando razóns e datos, a temos que atopar. E a administración, que aquí nos financia na maior porcentaxe de tratarse unha universidade pública, está pola labor de solucionar este tema. O que está claro é que, obviamente, unha universidade pública, polo menos a súa financiación estrutural, ten que partir de fondos públicos e tense que cubrir uns mínimos. Despois pode haber unha financiación variable, xa en función dos resultados, pero todos os expertos din que ten que ser unha parte. Hai unha financiación base da que hai que partir e que para min, polo menos, os custes de persoal básicos, as nóminas, hai que telas garantidas, non? No momento actual se dá o caso de que a única universidade do sistema universitario de Galicia que non cubre cos fondos estruturais que recibe da administración pública eses custos de personal é a Universidade de Santiago de Compostela. Entón, é unha situación que non é normal e que haberá que corregir na negociación do novo plano de financiamento na que estamos agora para os vindeiros 4 anos, de 2016 a 2020. Pero, vamos, eu confío que en base a datos e ás razóns entre todos señamos capaces de conseguilo. Como está agora mesmo a situación da débeda económica? Bueno, ahora o que son as negociacións están ainda en fase inicial, prácticamente hasta a volta do verán, finais do ano, non teñamos a proposta de financiamento para cal vai ser o escenario para os próximos 4 anos. Están dando ainda os primeiros pasos. E, bueno, nos o que defendemos é que, obviamente, o financiamento ten que ser xusto, ten que atender as necesidades de cada universidade e que, obviamente, non son as mesmas. É como se falamos de financiamento municipal das grandes cidades de Galicia, en función do tamaño, pois unhas reciben máis que outras. Sería impensable que Lugo estivera reclamando o mesmo financiamento que Vigo, cando os tamaños son diferentes. Pois nas universidades pasa exactamente o mesmo. Temos unha universidade que ten maior tamaño, que ten maiores recursos que atender con a Universidade de Santiago de Compostela e, obviamente, o que non se pode defender é que un sistema universitario galego público tenda a repartir os fondos dunha maneira equitativa en 3 partes iguais cando as necesidades son diferentes simplemente polo tamaño das universidades. Entón, nós o que defendemos é un financiamento xusto e razonable e o indicador dos custos de persoal é bastante indicativo, que señamos a única universidade que non cubrimos con financiamento estrutural os recursos de persoal, pois evidencia que o sistema que aplicamos nestes 4 anos ten algún fallo que hai que corregir. María Isabel, como ves a caída do financiamento? Pois vou falar desde os centros, xa que, bueno, son decana de un centro, pero, lóxicamente, na mesma situación están os demais. Entón, sí, claro, acusamos de ano en ano esos recortes, cada vez as nosas necesidades aumentan e os recursos disminúen. Pero quería subliñar a paradoxa na que estamos. Estamos tamén frente, temos que responder frente a axencias de calidade. Entón, cando que nos están pedindo cada ano que demostremos que estamos non solamente mantendo, sino indo cara a maior e mellor calidade, pois a verdade é que é un pouco contradictorio, non? Que precisamente teñamos que demostrar en tempos peores esa maior e mellor calidade. Entón, eu quería tamén facer un chamamento un pouco ao sentido común. Quizáis as axencias de calidade, sobre todo as que nos están valorando os nosos informes de seguimento de títulos e tal, terían que ter en conta
que non é o mellor momento para realmente estarnos avaliando. Pero, bueno, dase esta contradición, que precisamente cando peor estamos e cando máis temos que demostrar que estamos garantindo unha calidade. Brais, dende os comités tedes constancia de que se vexa, que se note nos centros esa caída de financiamento? Temos constancia, sí, basicamente porque no momento no que o capital privado empeza a dominar, porque dominar, non colaborar dentro dun servizo público, cando empeza a dominar este servizo, estamos perdendo todas as garantías que temos do estado de benestar, prácticamente. O dereito de que ter uns estudos e demais estáse perdendo. Entón, explica bastantes cousas, por exemplo, deste novo decreto 3+2, de que é unha medida que está favorecendo as empresas. O que está facendo é que eu teña que facer este grau de 3 anos e se non podo terminar ese máster de 2 anos despois, as empresas veñen fenomenal, porque se eu agora mesmo vou con meu grado de 3 anos, dime, moi ben, tes poucos estudos, pero, bueno, vamos ao traballo, veña, traballas todos os días 8 horas por 400 euros o mes. Veñes de luxo, claro. Unha caída en xeral das condicións. Das condicións, da calidade do servizo, de todo, non hai por onde collelo, prácticamente. Javier, bueno, queríalle preguntar, nos presupostos xerais do Estado, se non me engano, nos de 2015, creo que se aumenta a partida para a taxa para a reposición de profesorado, non? Isto supoño que será bon, que será unha boa noticia, non? Sí, obviamente. Ahora xa podemos irnos unha taxa de reposición do 50%, pero obviamente tamén sigue sendo unhas limitacións, depende un pouco da situación de cada universidade, do número de xubilacións principalmente que vai a ter neste período, e en función do número que teña, pois esa taxa será suficiente ou non para cubrir as súas necesidades de reposición de persoal. En certas áreas, pois, vai a seguir sendo insuficiente, non? E, sobre todo, aquí o que incide é a diferencia de idade media que nos encontramos tamén entre distintas plantillas de distintas universidades. Nos, por exemplo, ser a universidade máis antiga, tamén temos a plantilla con maior idade media, con unha maior incidencia, por lo tanto, tamén das xubilacións e con unha maior necesidade de renovación de persoal, co cal, aínda que aumenta a taxa, pois en determinadas áreas, sobre todo, onde coincidan varias xubilacións ao mesmo tempo, pode seguir sendo insuficiente para garantir o relevo necesario para dar os servizos. E xa para rematar a última pregunta que lles fago, que se remata o tempo, é dirixida ao campus lucense, que nos últimos anos acumulaba unha pérdida constante de alumnos. A USC, en colaboración coa Deputación, puxo en marcha un plan de choque para aparatar matrículas e unha serie de obxectivos que tiña para ser un polo de atracción de estudantes. Está dando resultado? Pois sí, afortunadamente está dando resultados, está dando bons resultados. Nós ainda non levamos un ano, o equipo actual de goberno na universidade, xusto cando comenzamos, era primeiros do mes de xuño, estábamos moi encima das datas de matrícula. Grazas ao apoio da Deputación podemos poñer en marcha moi poucos días ese plan de choque e vimos que sí que deu resultado. Nas titulacións que incluímos nun plan que denominamos o plan de bolsas, onde se axudaba a financiar o 50% dos custos da matrícula e que queremos volver a repetir para o curso que ven, pois registramos un aumento medio de en torno ao 40% do número de alumnos de novo ingreso. O caso máis espectacular o temos aquí ao lado, a Facultade de Humanidades, onde ese incremento é superior ao 160%, está xa con cifras de matrícula xa moi cercanas aos 45 alumnos, que é o mínimo que se está manexando no decreto autonómico que afecta ao número mínimo de alumnado, co cal estamos moi satisfeitos e esperamos que po curso que ven funcione ainda mellor, porque nos dá tempo a coller con máis tempo para preparalo e planificalo. Como principal beneficiaria desa medida, decana? Sí, vamos a ver, efectivamente, o noso incremento, que está entonces no 166%, débese a dúas cousas, efectivamente, ao apoio desta medida de matrícula, pero tamén porque implantamos a modalidade semipresencial
nun grado noso, e que é o primeiro grau de toda a universidade que empezou con esa modalidade. Agora creo que vai haber máis po curso que ven, pero se demostra que as dúas medidas foron moi eficaces. Eso, bueno, pues claro, como decana, tócame alegrarme por todos, non? Por os compañeiros, por os alumnos, e, bueno, tamén por a política conxunta entre a universidade e a Diputación ou todas as autoridades que aquí están volcadas na universidade. Brais, dende os comités, como acolledes este tipo de medidas de que a Deputación e a Universidade se poñan de acordo para abaratar matrículas e facer máis posible aos alumnos que cheguen a acceder? Lóxicamente estamos de acordo, sempre que sexa todo o favorecemento de que entren máis alumnos e de que se aumente a calidad dese servizo, pois, dende logo, estamos de acordo. A única pega que se lle pode poñer a todo este tema que estamos aquí é que están empezando a tratar prácticamente os alumnos como un negocio, o que non se pode empezar a facer. Pois non temos tempo para máis, temos que deixalo aquí. Moitísimas gracias, Javier Bueno, vicerreitor de Coordinación do Campus de Lugo, por estar aquí esta noite connosco. María Isabel González Rey, decana da Facultade de Humanidades de Lugo, e Brais García, estudante e membro dos comités. Moitísimas grazas aos tres por estar esta noite connosco. Gracias. E, como non, moitísimas grazas a todos vostedes por seguirnos unha noite máis. Xa saben que o vindeiro debate será o xoves ás 10, como sempre. Boas noites.